lector ideal dos Fillos do Mar é calquera persoa que se queira chegar a unha historia, a que lle conten un conto, a disfrutar dunha ficción, dunha fantasía, non? Para min o lector ideal é este que vai lendo a novela no autobús, no tren de volta da escola, esta xente que nos gusta meternos na cama e ler pois o normal, 5 minutos, 4 horas, antes de prendernos sono. A xente que queira que alguén lle conte un conto, non? Ese é o público ao que vai dirixido Os Fillos do Mar. O descubrimento foi Simón, o seu personaxe central, non? Que é unha destas cousas que de repente dun día para outro casi toman vida propia e xa non é teu, xa é unha personaxe máis que corre por aí pola rúa, co que xente se identifica ou... Bueno, a verdade é que de Simón, desa relación estrana de paternidade non recoñecida que poida ter con él, do que me sinto case máis orgulloso, sí. Simón, para min, e polo que me vai chegando tamén da xente que o coñeceu, é un pouco case o antihéroe galego. Ten moito de Quixote, ten moito de Cabaleiro Andante, Esnafrado, ten moito de Miña Xoia, ten un pouco de Woody Allen e ten moito Aire das Rías tamén. Esa querenza por querer axudar, solucionar as cousas e esfarelalas máis. Eso que lle fai ser tan especial, non? A verdade é que a min, como dicía, Marcos Calveiro falaba del como un Miña Xoia de manual. Gustoume moito ese Simón. Sí, claro, claro que ten referentes. De feito, supoño que a parte menos inocente da novela a de pretender demostrar que ese tipo de literatura de bestseller, de ese formato, aquí tamén se pode empregar, non? Entón, calquera autor que che veña a cabeza agora probablemente pasara tamén en certo modo pola mesa. Quero dicir, penso que unha maneira de normalizar o noso propio sistema literario é xogar tamén eses xogos, que non temos por que darlle esas costas, así que ese referente sí que están, claro. Teñas medo, non hai volta atrás, collámonos da man e atoparás o instinto básico máis profundo, mulleres e homens libres nun novo mundo. Non teñas medo, non hai volta atrás.